Miguel de Lira é un dos actores máis populares e coñecidos da historia recente galega. O Currás da serie da TVG Mareas Vivas, o Cibrán da película da Esmorga, o fundador do grupo teatral Chévere e tamén un dos creadores da Sala Nasa. Comezou no mundo da interpretación cando estudaba Dereito na Universidade de Santiago, a mediados dos anos 80. Desde aquela, os seus traballos axitan conciencias, fan política desde os escenarios, divirten e tamén deixan pouso. Tras pasar por varias etapas e diferentes lugares de residencia, Chévere ten o seu local de ensaio e parada na parte alta de Compostela. Alí, un mural realizado por Tristán Ron dálle vida á parede da entrada con debuxos que percorren a traxectoria do grupo. Diante del, Miguel de Lira senta nunha das butacas de Eroski Paraíso. Con esta obra obtivo o premio Mestre Mateo ao mellor actor protagonista no 2020. Así comezamos a conversa, calmada e chea de anécdotas sobre a historia da súa vida e os máis de 35 anos da compañía. Prácticamente a transición acababa de suceder, había necesidade de un cambio vital e social importante en Compostela, en Galicia, en todo, incluso en España, claro. Naquel ferver, naquela intención de crear cousas ou modelos novos de socioculturais, estaba eu tamén por aí inserido. Sí que había un espírito sumerxido, un espírito de alternativa a, digamos, á cultura oficial que había, non? Que era unha cultura que viña de outros tempos e que necesitaba ser renovada, non? Probablemente, bueno, esta reflexión fágoa desde agora, pero non daquela non tes a destreza para pensalo desta maneira, o sea, porque estás metido, simplemente tes a inquedanza, a necesidade de facer cousas e de atopar camiños novos, e esa inquedanza ou esa intuición de que as cousas pódense facer de outra maneira, pero tamén ti non tes a destreza para facer nada, non? Entón é un momento de proba, é un momento puramente universitario, no que ti estás aprendendo, pero interésache todo o que hai arredor da universidade menos o que estás estudando. Tamén apareceu o mundo do teatro, a posibilidade de probar a facer teatro, que non era unha das artes logo que estaba no meu horizonte, aunque naqueles anos universitarios sí que había unha pulsión teatral en Compostela, empezaban a vir os grupos cataláns de teatro. Nese contexto tamén aparece un inglés, que é John Eastham, que é un dos, bueno, pois tamén dos fundadores de Chévere e tal. E John, pois, xa fixera algo de clown, de teatro clown, en Cambridge, el estudou en Cambridge, creo, bueno, el estaba aquí facendo un lectorado na universidade tamén, e un día confluímos, conocémonos, e decidimos ir probar a xogar a facer teatro. Como probábamos de todo daquela, que, como che estou dicindo, pois non había ningún problema. Bueno, pois un día fomos á vella casa de Simeón, que era unha casa que estaba abandonada, que fora uns grandes almacéns de roupa e tal. Aí fixemos os primeiros escarceos con Chévere, e xa ao lado estaba a Escola de Artes e Oficios Maestro Mateo, que estaba moi, moi pertiño, e aí tamén, aí fixemos xa un curso de teatro cos alumnos da Escola de Artes e Oficios. Entre a casa de Casa Simeón e Maestro Mateo, e todo este concepto de arte, oficio, e alternativa, e búsqueda, e renovar, etcétera, etcétera, neste momento, neste caldo de cultivo, emerge ou nace Chévere. Nació un pouco antes Chévere que Miguel de Lira, porque eso foi despois nunha... Ven Mario Gas, un director de teatro catalán, que viñera a dirixir unha obra co Centro Dramático Galego. Eu fora aquel casting un pouco... Bueno, por ir, pedían tamén actores xóvenes, tal, fora, e colléranme. É a primeira vez que tuvera que firmar, digamos, que nun programa oficial, o mozo que chegou de lonxe, unha obra do CDG dirixida por Mario Gas, eu entrara naquel casting, entonces había que poñer un nome, como te chamas, non? Eu hasta ese momento era, pois eso, un simple Miguel García, non? Entonces, ao poder firmar artísticamente nun programa e poder poñer e reinventar o nome,. Pois foi unha oportunidade estupenda, cando me dixeron, como che poñemos no programa, tal, tal. Eu acórdome que puxera xa eso, Miguel de Lira, escribino, e dixe, ah, pois queda ben. Realmente puxe Miguel de Lira porque todo o mundo xa me chamaba Miguel de Lira naquel momento, tal vez para distinguir de outros Migueles, pois Miguel, que Miguel, pois Miguel o de Lira, tal, xa era Miguel de Lira. Entón, aí nace Chévere, nace Miguel de Lira ao mismo tempo. Nós fixéramos un espectáculo inconscientemente solo para mostralo ao público na Plaza dos Bombeiros, detrás de Maestro Mateo. Aquel espectáculo fora bastante máis suceso do que nós pensábamos. E como consecuencia daquelo, viñeron alguén da Diputación e ofreciunos tres representacións daquel espectáculo, vale? Entonces, pero tiñamos que ter un cifo, un nome ou algo claro, para saber quen éramos, non? Entonces, tuvemos unha pequena reunión entre nós de ver que nombre lle poñíamos a aquel grupo incipiente. E John, este inglés, tal, apostaba por poñerlle Teatro Amarillo. E preguntou como se di en galego amarillo, entón, bueno, pois alguén lle dixo teatro amarelo, entón estábamos como nesa idea de teatro amarelo porque o amarelo era un color que daba mala sorte no teatro, e eu dixen que chévere, hostia, que chévere o nome ese, non? E ao dicir que chévere, el entendiu que estaba propoñendo outro nome que era chévere, entón escribiu a palabra, ah, chévere. Como tan, entre que era inglés e a comunicación era extraña, tal, tal, el estaba pois, escribindo os distintos nomes, tal, tal, e entón puxo chévere. E preguntou que significaba. Dixo, ah, me gusta a palabra, tiene tres es, es bonito palabra, que significa tal? E dixen, bueno, chévere significa guai, algo enrollado e tal, pero que vas pa nombre do noso grupo non mola moito porque non é unha palabra galega, <laughs> sabes? Entón, eu tiña a conciencia de que tiña que ser un... Eu e máis todos que estábamos alí, menos o inglés, todos tiñamos a conciencia de que molaba que fora unha palabra galega, non? Pero John dixo, no, ah, pero xa estaba escrita, cun rotulador de plata xa quedou escrita alí nunha cartulina negra, tal teatro amarelo arriba, non sei que, chévere, pero xa máis grande, e tal, ah, pois bonito, chévere, non sei que, non sei canto. Total, que houbo unha especie de votación e quedou chévere. Tempo despois, nunha circunstancia en Cuba, na Habana, eu iba a un viaxe antes de que caera pois a revolución, o sistema de Fidel, estaba Fidel no 93, no avión encontreime con Emilio Cao, que é un músico de Compostela, o que conocía simplemente de vista, pero bueno, xa, coño, onde vas? Na, vou a Cuba unha semana, va, coño, eu tamén, vale, e xa fixemos a viaxe xuntos, non? Entón, el tiña uns paquetes que regalarlle a Neira Vilas de parte de Isaac Díaz Pardo. Preguntounos Neira Vilas que era da nosa actividade aquí na Galicia e tal. Emilio Cao díxolle que era un músico que tocaba arpa, tal que sei eu. E eu dixenlle que, bueno, que acabábamos de montar un grupo de teatro, aínda con certa timidez, porque realmente só levábamos aquelas tres representacións da Diputación, non sei canto, de pouca cousa levábamos, pero, bueno, aí estábamos xa. E xo, e que, como se chama o teu grupo de teatro? Joder, pa mí máis vergonza aínda, non? Porque eu, no, chámase Chévere. <laughs> Dicirlle a Neira Vilas que un grupo de teatro aquí no noso país chámase Chévere é un pouco raro, ou polo menos a min parecíamo. Realmente visto ahora non é tanto, non? E chámase Chévere, pero bueno, non é un nome galego, é un nome máis sudamericano. Eu nesa vergonza comentei a Neira Vilas e dixo, no, pero paréceme que non é sudamericano e tal. Eu creo que ten que ser esa palabra chévere, chévere. Entón, que estábamos na súa biblioteca precisamente neste... Eu fui, collí un libro, así tipo enciclopedia, empezou a buscar, e buscou palabra chévere, que, e dice, no, palabra chévere, mira, palabra orixinaria da Guinea e Sierra Leona, de África, que pasou a Latinoamérica ca escravitude, que significa, pois eso, sí, non me acordo as palabras, pero significa algo positivo, algo guai, enrollado, tal, tal, tal. Entonces, pa que vexas que non sodes sudamericanos, sodes africanos, dixo Neira Vilas. Neste primeiro momento de chévere, casi confuso, equivocado do que podía ser ou non podía ser, aí movíanos moito a enerxía, as ganas e a inconsciencia. Realmente non tiñamos máis alá de. E íbamos dando pasos e ninguén nos ensinou realmente como había que facer. Claro, isto non é algo que tampouco non había daquelas escolas nin de produción, nin de interpretación. Non tuvemos a oportunidade de formarnos nalgún sitio que nos dixera: "Mira, isto faise así", non? No, Chévere foi construído a golpe de autocreación, digamos, de autoconvencemento, a golpe de bandarria que se di, picando pedra, e descubrindo nese picar pedra ou nese abrir vías alternativas, e íbamos facendo a descuberta do que queríamos, e tuvemos a sorte de que xa moi rápido, moi desde os primeiros espectáculos, tuvemos a sorte de tocar a variña máxica de gustarlle ao público. Ter a sensación de estar facendo algo desde aquí que nunca se fixera, digo, en términos escénicos, espacio vacío, traballar sin grandes escenografías, sin grandes textos, traballar desde outros puntos de arranque, e que ese compromiso cas artes escénicas nosas daquela tuvera esa resposta do espectador, foi bastante demoledor, e foi o que nos planteou de seguir ou non seguir, se profesionalizábamos Chévere, que era xa o seguinte paso. Nestes primeiros escarceos había que... Pero logo viña xa a parte... Bueno, había que tomar partido, sí ou non, profesionalizar, por tanto, deixar todo o que estábamos <laughs> facendo, basicamente, e algúns de nós daquela etapa decidimos dar o paso, sí, de deixar de profesionalizar e tal. A partir de aí xa ven outra fase, en breve xa naciu tamén o espectáculo Río Bravo, que foi probablemente un dos grandes nosos éxitos aí. Río Bravo foi un punto de inflexión, foi o que nos decidiu xa a profesionalizar, o que nos decidiu a formarnos, a estudiar un pouco máis, a tomalo, digamos, máis en serio, ao mellor, non? E nada, despois xa, pouco despois de Río Bravo, que é do 90-91, xa ven a Sala NASA, que é do 92, aí xa é a necesidade de crear un espacio propio, de crear unha cultura alternativa, pero non solo para nós. Aí xa viña un pouco máis a conciencia de estar como grupo, como individuos, xa estábamos metidos dentro dunha comunidade máis amplia. A NASA permitiunos crecer nunha lenguaxe de artes escénicas donde o que nós aportábamos era moito, pero o que nós absorbíamos e chupábamos de outros tamén era moitísimo. O sea, para nós tamén foi moi revelador ese intercambio xa de tú a tú con artistas de todo o país, ca lusofonía, con Portugal, con Brasil. Empezou a haber empezamos a desbrozar nunha serie de pistas e de camiños que estaban aí, pero que nós non transitáramos, e a NASA foi fundamental para eso. O que era alcalde aquí na altura, que era Xerardo Estévez, por exemplo, cando nós abrimos a NASA ao principio, el non sabía da existencia da NASA, porque obviamente era un jalpón que nos reformáramos en San Lorenzo, pero bueno, era cultura sub, non? Cultura submariña, que dicíamos nós daquela, non? Entonces, el iba a Barcelona e había reunións que estaba o alcalde de Barcelona era Pascual Maragall, por exemplo, ou entón pois había reunións de modelo arquitectónico das cidades, discutíase, daquela había unha certa pulsión de facer crecer as cousas. Hoxe en día todos son guerras de poñer paus nas rodas, pero daquela sí que había un pouco máis ese espírito de colaboración, eran a finales dos 80, entonces polo menos había unhas certas ganas de facer. A nivel político parece que tamén tiñan esa intención. Tiñan bo rollo entre Santiago e Barcelona, había boa colaboración. Entón, contaba o Xerardo Estévez que chegaba alí a reunións, por exemplo, en Barcelona, con creadores culturales de alí, con modelo esto, modelo tal, e xa lles falaban da Sala NASA, que era un espacio que había en Santiago de Compostela, que xa viñan a actuar aqueles outros, que había un espacio de referencia. E o propio Xerardo dice: "Joder, pero eu en Santiago non conozco ese espacio". Entón, chamáronos despois un día a nós: "Oye, que me dá un pouco de vergonza estar en reunións en Barcelona, aquí e alá, falan de vos, da NASA, tal, eu non coñezo ese modelo, ese espacio, porque podo ir e conocer o voso sitio, incluso deixádesme que poda haber un convenio de colaboración entre o Concello e a Sala NASA". Houbo un período electoral donde a dereita de Compostela, un tal Conde Roa, que era o candidato a alcalde de Santiago, que acabou sendo alcalde despois un tempo, hasta que o xuzgaron por corrupción fiscal e tuvo que dimitir <laughs> uns meses despois, etc. Pero bueno, aínda tuvo tempo o Conde Roa de facer unha escaramuza contra nós, acusándonos de, incluso denunciounos por terrorismo, e foi á Audiencia Nacional. Bueno, el prometera na campaña que iba, se el salía alcalde, que pecharía todo ese tipo de, digamos, de cultura nociva para a cidade, non? E saliu alcalde, <laughs> entón empezou a facelo, claro. Empezou a facelo como se fai, aforcando as vías de colaboración, que hasta ese momento estaban creadas sempre co Concello, poñendo trabas por todas partes, obligándoche prácticamente a cerrar, cousa que tivemos que facer porque aquel proxecto xa era inviable. Eso por un lado, por outro lado xa levamos 20 anos de NASA, non? E tamén, de algunha maneira, o proxecto podía seguir o proxecto da Sala NASA outros 20 anos despois, pero tamén xa cumprira un ciclo vital bastante potente, xa o que nos tiña que dar, o que nos tiñamos que dar. Non é que estuvera esgotado, porque podía profesionalizarse e seguir máis tempo, pero realmente o mellor de sí a NASA xa o dera. Entonces, mal que lle pese a Conde Roa, casi casi nos fixo un favor. <laughs> Obligou a que nós a salir, digamos, a movernos, é dicir, bueno, estamos aquí, isto pode seguir, pero, bueno, igual toca mover ficha e chévere este modelo NASA que xa fora creado, toca, que toca ahora? Toca matalo, toca movelo. Foi cando tuveramos o impulso dos de Teo, que estaba alí pois un equipo tamén de traballo que viña moito pola NASA, que estaban moi interesados na cultura de Chevere da NASA e tal, e invitáronos para ir a Teo. E foi cando creamos o modelo de compañía residente alá en Teo. Somos unha compañía incómoda polo discurso artístico das veces que temos tamén, porque imos de frente, porque non somos políticamente correctos, etc. E iso que crea, bueno, crea máis sarpullido na comunidade política que nos... Entón xa non é o primeiro pois desatendemento que hai de Chévere ca non só este de Conde Roa. Conde Roa xa foi un polarizar un pouco o conflicto, non? Pero tamén en Teo despois entrou aí, pactaron co tal, entón unha concelleira do PSOE, por exemplo, no seu momento, e a concelleira non soubo ver o que era Chévere, nin o que implicaba Chévere para Teo, nin etcétera, nin o premio nacional que acabamos de levar de Chévere. Entón, ela sumouse ás tesis ás tesis máis dereitosas logo, ou máis conservadoras de que realmente Chévere non era Chévere para Teo era un gasto, máis que unha posibilidade, máis que unha realidade que xa estaba sendo, non? Entonces, nesa teoría de aforrar gastos, pois cortou polo sano. E aquela concelleira non tiña moito interés. Non sei por que era concelleira de Cultura, <laughs> tocoulle, pero nin tiña moita idea de cultura, nin tiña moita idea de que era Chévere, nin do daño que estaba facendo naquel momento a Chévere, a todo o público de Teo e ao propio goberno municipal. Entonces aquelo, bueno, derivou en que Chévere tamén fuise de Teo. A veces é a inexperiencia ou a ineptitude ou a incompetencia da política, da política non da política, sino de pensar que as concejalías pódense repartir por prebendas políticas sin ter unha preparación profesional para esa concellalía. Ti non podes estar na concellalía de Sanidade sin ter nin idea de eso, non sabes? Estar nunha concellería de Cultura sin ter prácticamente nin idea do que é a cultura nin dese concello, nin do país, nin ti ser siquera consumidor de cultura, nin tal, pois é como que moitas veces é un reparto de cartas as concejalías e incluso ás veces as consellerías. E realmente nós, claro, nós que somos tamén unha compañía que facemos teatro político, non solo, non? Pero tamén, entonces claro, ás veces poñemos o punto arriba da i, e eso, pois, obviamente incomoda. Incomoda a moita desa xente e, bueno, e non, e intentan facernos a vida imposible, pero Chebre sempre remonta e seguimos, non? Nunca ninguén foi capaz de poñer un stop no noso camiño. Realmente Nevermore é o último espectáculo que fixemos, pero hai que ir un poquiño antes, non?, para entender o Nevermore, ou para entender a construcción artística e escénica de Nevermore. Entón, en Chévere, nun dos momentos Chévere houbo unha necesidade, nunha das crisis, nunha das reinvencións que houbo de Chévere ao longo destes 35 anos, houbo, que había un certo esgotamento, tamén houbo unha pequena división entre nós de algúns dos componentes da NASA, de Chévere. Entón quedamos cas forzas un pouco debilitadas e foi un deses momentos históricos nos que decidíamos si seguir ou si deixalo. Si xa tal vez aqueles 20 e pico anos que levábamos de Chévere eran suficientes ou de seguir, como reinventar Chévere. E aí, nesa reinvención, apareciu un pouco todo este universo do teatro documental, non? Da posibilidade de facer teatro documental sin perder nunca os sinais de identidade de Chévere que sempre teñen que ver con esa, bueno, rebeldía, con esa denuncia, con esa pátina de humor, con esa maneira de facer que nos caracterizou e que creo que non perdemos identidade, pero de algunha maneira volvémonos un poquiño máis serios, non? Tal vez o paso do tempo ou a gravedade de algúns temas tamén nos obliga a posicionarnos de outros xeitos. Ti non podes contar o Prestige como se fora unha carallada, non? Creo que o resultado máis do que se fixo con Nevermore, a xuzgar pola resposta dos espectadores que enchen as funcións, que se levantan da butaca aplaudindo e berrando "nunca máis", ese berro noso de nunca máis sigue sendo de moita actualidade, moi necesario, e eu creo que a marca máis potente que se creou en Galicia desde fai anos. Intentaron Galicia Calidade, intentaron moitas outras marcas, pero a gran marca nosa é nunca máis. Outros 35 non sei se botaremos. É complicado rasgar 35 máis, pero os 40 de Chévere xa están aí. Teño a sensación de que ahora, despois de que celebramos os 35, que foron bastante explosivos, non? De enerxía, de traballo tamén, de facer moito de éxito. Bueno, que edición do... Mira, teño aquí o libro, igual é un momento tamén para facer un pouco de este libro de Chévere, que son dos 35 anos que fixemos agora, non? Nós estábamos indo no barco para a Expo Lisboa, actuando, recalando en Porto e actuando, logo unha semana na Expo Lisboa, etcétera, tal. E eu sáleme Mareas Vivas nese momento. A min sáleme Mareas Vivas, vou a un casting, tal, tal, e finalmente que sí, que non, que sí, pero que non me permitían facelo con geada e con seseo, entón eu, bueno, pois entón eu rexeitei a posibilidade de facer un furtivo da Costa da Morte sin geada e seseo, non o entendía, deixei, pero estaba xusto nunha destas, estaba no barco indo para a Expo de Lisboa, por eso me acordo ben, e chámanme outra vez desde Mareas Vivas que sí, que algúns personaxes permítenos falar con geada e seseo, porque, bueno, é coherente cos personaxes. Moi ben, eu apúntome a aquela aventura. Foi un mes así bastante explosivo na miña vida, sin ter un minuto libre para ver que é o que estaba pasando. E esa experiencia foi moi guai desde o lado de chévere, de tal, pero sobre todo eu non esperaba que á volta da esquina, cando se empezou a emitir aquela serie, houbera bueno, pois eso, o fogonazo que hubo desa audiencia, pero que eran cotas do 50%, non sei que, era como, era un pouco asustador, que rapidamente empezamos a comprobar na rúa, claro. Na rúa xa se reflectiu ese éxito en moi pouco tempo. A partir de aí houbo que xestionar tamén o éxito daquela serie que foi Mareas Vivas, pero tamén foi unha aprendizaxe moi, moi guai para todos nós, os daquela xeneración que nos tocou estar alí, non? De feito, casi todo o mundo que estaba daquela en Mareas Vivas está hoxe en día. Facendo moitas cousas, son parte dese ADN de prestixio do audiovisual galego no exterior, non? Pero o que se creou foi un modelo de ficción galega daquela, contando unha historia propia nosa, un naturalismo galego dun pobo, un suposto pobo que era Portozás e toda aquela historia, que en realidad collía, aí inspirábase un pouco no modelo Doctor en Alaska, entre Doctor en Alaska e Verano Azul, para entendernos, había un pouco esa, non? Máis referencias, pero pa min sempre foron así as dúas de un naturalismo amable e tal, bueno. Aquel exitazo, pois, bueno, abriunos a posibilidad, axudounos a entender como era o audiovisual, e despois, incluso en Chévere, tempo despois, tamén nos animamos a facer películas, o sea, a adentrarnos no mundo do audiovisual, non? De feito, Chévere estuvo implicada tamén na produción de Krevinsky, unha película na que eu tamén estuve moi metido con Control Z e Quique Otero, e facíamos o guión, a dirección, a interpretación, a produción, bueno, ese modelo de cine independiente no que Chévere tamén participou, ou avalou, ou estuvo aí, despois Chévere fixemos máis escarceos de audiovisual, fixemos a película de Eroski Paraíso, que se pode ver ahora tamén aínda en Filmin. Sinto a necesidade de falar con Jade con seseo, que é a miña lingua nai. Eu, de feito, cando vou alí, ou o que sea, que teño moita relación, a miña maneira de falar é esta, non? Pero, por algunha razón, como levo tantos anos tamén na cidade, aquí en Compostela, ás veces non neutralizo un pouco a geada e o seseo, ou fajo unha mistura dun galego normativo misturado con algunha geada, con algún seseo, por facilitar tamén a comprensión para pos interlocutores cos que falas, non? Algúns son casteláns parlantes, outros son non sei que. E para min sempre foi bastante importante a comunicación. Non é tan importante como comunico eu, senón, o sea, por poñer por bandeira que a maneira que hai que falar é como falo eu, senón que o que temos é que falar ou entendernos na polifonía de sonidos que ten o galego, non? Ou o gallego, ou a Galicia, a Galiza, vale, toda a gama de posibilidades que ti me poñas aí, a min váleme todas. Por tanto, ás veces, cando me dou conta, estou falando normativo demais, pero si reparo, volvo á geada e ao seseo que é o que máis me gusta e creo que ademais é a maneira de falar gallego que máis sufre neste momento porque escóitase menos. Por eso eu peleara moito porque en Mareas Vivas, unha, porque un personaxe así, un furtivo, naturalmente eu non o entendo sin falar así, non? Os que conoso, que son personaxes nos que eu me observei para despois facer o meu Currás, non? E creo que eu tamén creía que lle daba moita autenticidade á serie, pero desde a galega pois dicían que non, que era mellor normativo porque é para todos os públicos, e, bueno, non sei, cousas, prexuicios, directrices lingüísticas, follón, sempre son cousas que en vez de impedir avanzar o galego <laughs> entorpecen, pero ao final aquela batalla ganámola. Un dos motivos que Mareas Vivas tuvera máis audiencia foi precisamente a maneira de falar na serie, eso foi algo que todo o mundo, va, parece que houbo consenso. E ás veces, bueno, pois hai que empuxar para que as cousas sucedan, claro, e aquelo foi posible. E creo que tamén foi moi guai, doulle dignidade á geada e ao seseo, xa o galego, xa o gallego en sí, como lingua, xa onde estamos a nivel de sufrir as consecuencias bueno, do ostracismo logo, de quen nos goberna e dos abusos das políticas lingüísticas e da pérdida de identidade, da pérdida de cariño, bueno, moitas cousas que obviamente xa sabemos, pero que peleamos día a día, non? Bueno, xa se sabe que somos o que somos pola lingua que temos, entre outras cousas, non?